Os datos que se deron esta madrugada de que Comisión Sobreira, UGT e o Goberno xa tiñan un acordo en materia de pensións confirman os peores dos nosos presaxios. E ese acordo que asinaron esta madrugada di que a xubilación retrasase ata os 67 anos, que vai haber que cotizar 37 anos para ter dereito 100% da pensión e que aqueles traballadores e traballadoras que se queiran xubilar con 65 anos, que ata agora con 35 anos podían facelo cobrando 100%, neste acordo di que van ter que ter cotizados 38 anos e medio. 38 anos e medio. Ese é o gran acordo ao que chegaron Comisión Sobreira e UGT. Como é posible que organizacións sindicales que se din de clase terminen vendendo os intereses da clase traballadora e poñéndose ao servicio do poder político e do poder económico? Será porque eles tamén teñen xestoras que xestionan fondos privados de pensións. Será ese o motivo ou habrá algún máis? Esta convocatoria xa representa un éxito por si mesma, a pesar de que os medios de comunicación, as ordes do gran capital, se encargaron de silenciala. Mañán dirán que a folga foi un fracaso. Non farán seguramente nin mención a esta manifestación, pero non poderán parar o debate que provocamos nas empresas, nas escolas, na universidade, na rúa e no conxunto dos movimentos sociais. A reforma das pensións, o único que se pretende é que camiñemos cara a un sistema público de pensións, un sistema de mínimos, e aqueles que teñan capacidade de aforro, é dicir, aqueles que teñen salarios máis altos, os metan nun sistema privado de pensións que non é negocio precisamente para os traballadores e traballadoras que están no sistema privado. O negocio é para a banca, que está facendo un gran negocio con ese sistema privado de pensións. Eso é o fondo que hai detrás desta reforma. Hai máis razóns para a folga. Recortes continuos das prestacións sociais. Non nos esquecemos do inda pasado de fai uns poucos meses. Suspensión dos 426 euros a parados e paradas de longa duración. Aprobación e aplicación da reforma laboral que abarata o despido, demostrando 6 meses despois a súa ineficacia e o aumento moi considerable da precariedade laboral. Queren rematar ca negociación colectiva. A banca quere facerse cas pensións, cos recursos das pensións. Están a privatizar servicios e empresas públicas. Todas estas medidas de carácter estructural teñen unha única finalidade. Unha única finalidade. Que sexamos a clase traballadora que paguemos unha crisis económica que nós non provocamos e crear unhas condicións de cara ao futuro que lle permita á banca, ao capital financiero, aos fondos especulativos, ter moitos máis beneficios a costa de arruinar a clase traballadora e debilitar ainda moito máis os estados. O naval, a construción, servicios, textil, automoción, o sector financiero, servicios públicos, recortes na sanidade, no ensino, na administración en xeral, etc. Podemos falar de todo tipo de idades e xénero, afecta a mulleres, mozos e homes, afecta a ciudadanía en xeral. É unha loita de poder entre a clase traballadora e o capital. Unha loita de poder
polo modelo económico e social de presente e de futuro. Ou conseguimos, a través da movilización, a través da nosa forza, mudar este tipo de políticas, ou senón o que van a conseguir é afondar moito máis neste capitalismo neoliberal claramente injusto, claramente insolidario, claramente antidemocrático, que xenera cada vez maiores desigualdades sociais e que acumula cada vez máis a riqueza en poucas máis. Por lo tanto, compañeras e compañeros, a única alternativa que nos queda é conquistar un novo modelo económico e social máis xusto, máis solidario, máis democrático, favorable á maioría social que somos os traballadores e as traballadoras. Estamos no momento de sair á rúa e loitar, de berrar alto e claro e denunciar aqueles que nos están agredindo sin desfalecer. Denunciar tamén aqueles que forman parte do teatro do engano xogando a falsos acordos como pacto o pacto global. Decía Castelao, no sempre en Galiza, o gran patriota Castelao, nos temos fé no noso povo e pronto noso povo terá fé en nos. Pois ben, a CIGA sempre tuvo e sigue a ter fé e confianza na clase traballadora galega. Por eso convocamos a folga do 29 de setembro. Por eso convocamos en solitario esta folga do 27 de xaneiro. E por eso vamos a seguir a movilizarnos e a contestar socialmente calquer medida que se adopte polo poder económico e polo poder político que nos agreda como clase social. E somos plenamente conscientes que nesa loita a clase traballadora vai estar, como estuvo sempre, ca cabeza moi alta ao noso lado e movilizándose as veces que faga falta. Que lle quede claro ao poder político, ao poder económico e aos señores do PSOE e do Partido Popular. Compañeras e compañeros, a loita continúa. Viva CIGA, viva a clase traballadora galega. Yeah.